Comezan na Pobra do Caramiñal as 18ª edición das xornadas en homenaxe a Valle Inclán promovidas polo Museo Valle Inclán e o Concello da Pobra do Caramiñal, grazas ao patrocinio principal da Secretaría Xeral de Cultura da Xunta de Galicia e ao patrocinio tamén da Deputación da Coruña. Do 11 ao 28 de outubro celébrase na Pobra do Caramiñal as 18ª xornadas de homenaxe a Valle Inclán. O alcalde de A Pobra, Xosé Lois Piñeiro, e a concelleira de Cultura, Genoveva Hermo, presentaron o programa de actos que comezou esta mesma tarde cunha conferencia ofrecida por Siro López. O venres 7, un monólogo cómico a cargo de Kiko Cadaval, os lugares de acción, cartografía literaria de Valle Inclán. O sábado 8, pois unha publicación de Estudios Arousanos, da revista semestral de estudos de Cuadrante. O sábado 8, publicación do roteiro literario. Francisco Charlín Pérez presentará El pasajero. Concertos, lecturas dramatizadas, exposicións e conferencias son algunhas das actividades programadas para homenaxear ao creador do esperpento. Cabe destacar a ofrenda floral que se vai realizar o 29 de outubro no Cantón da Leña ás 12 do mediodía. Estamos moi satisfeitos e satisfeitas porque é un programa moi completo que temos que agradecer o seu traballo a Antonio, o director do museo, e, por suposto, sirve para promocionar a figura de Valle Inclán na Pobra, na comarca, no Barbanza e en Galicia inteira, non? Pretendemos que sexa unha maneira de vitalizar a cultura da Pobra, que dé cabida, pois, como acaba de ler Geno, a un número e unha variedade importante de actividades, non? Toca desde a literatura, espectáculo teatral, polo tanto, moi completa a programación e ten ese interés desde o punto de vista cultural, pero tamén turístico, como ser a Pobra Vila un concello de referencia na figura internacional que é Valle Inclán, e que, polo tanto, tamén nos sirve para que a xente se achegue a Pobra a visitar a Casa Museo de Valle Inclán e potencie, polo tanto, tamén o sector económico do noso concello. As xornadas de homenaxe a Valle Inclán foron organizadas polo Museo Valle Inclán e o Concello da Pobra do Caramiñal en colaboración coa Asociación Amigos de Valle Inclán, Asociación de Amas de Casa da Pobra, Grupo de Teatro Airiños de Rianxo, Asociación Amigos do Museo de Valle Inclán da Pobra, David Pintor, o ilustrador do cartel, Gonzalo Sánchez Mendizábal, escultor. As actividades contan tamén co patrocinio da Secretaría Xeral de Cultura da Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña.